A Consellería de Educación vende premiar a 10 centros polo desenvolvemento de proxectos de innovación educativa no marco do Plan Proxecta, un programa que pretende incentivar accións de aprendizaxe diferentes. Por exemplo, os alumnos e alumnas do Colexio Uxío Novoneira de Pedrafita do Cebreiro traballaron nun documental sobre a súa zona. Nun plan proxecta que se chama Cine en Curso. Os rapaces foron ao longo de todo o curso, foi un intensivo, porque foron moitas sesións e moito tempo no centro e fora do horario escolar, foron grabando un documental acerca da súa zona, das súas comarcas, das condicións nas que viven, dos problemas que rodean a poboación da alta montaña. E as características e o resultado, pois parece que gustou. Unha experiencia que cumpre cos objetivos da convocatoria. A nivel de, por exemplo, de oratoria, que se fala tanto hoxendía, presentar para determinados auditorios o seu documental xa foi todo un avance, unha aproximación ao mundo do cine que é completa, bueno, non é descoñecido para eles como espectadores, pero es que foron eles os que estiveron do outro lado da cámara. En total participaron 542 centros de toda Galicia, involucrando nas propostas a 138.000 estudantes.